Xa con unha trayectoria importante, coñecidos fora de Galicia, en toda Galicia, en Madrid, Portugal, na televisión da foi recollida no mesmo val de Foxados, que está entre a Coruña e Lugo, no límite das dúas provincias, e representa a alegría e divertimento das xentes do povo. O home comeza facendo o culto e as mulleres o repiten demostrando así as súas dotes de bailadoras. O mozo que bailaba isto era sempre o máis garrido da parroquia. Xota de Foxados, pola agrupación folclórica Ría de Ares, na Coruña.